vacío, vacíos como el vaso que te invita a bailar conmigo, como todo lo que te di. Vacío como el vaso que te invita a bailar conmigo, como un domingo vacío. Te odio como algo realmente importante, como las cosas que perdí por un instante. Estoy cansado de sermonearme. Te sigo esperando aquel martes. Hueles a nuevo y a caramelo, menta en la boca, sexo en azul. Hueles a nuevo y a caramelo, menta en la boca, sexo en azul. Hueles a nuevo y a caramelo, menta en la boca, sexo en azul. Hueles a nuevo y a caramelo, menta en la boca. Vacío como el vaso que te invita a bailar conmigo, como todo lo que te di. Vacío como el vaso que te invita a bailar conmigo, como un domingo vacío. Vacío como el vaso que te invita a bailar conmigo, como un domingo vacío. Tengo ganas de verte bien doblada en un cajón, junto todas las bolsas y despego el arroz hasta que llegue el viernes. No buscaré a la suerte. Encontrado entre mis cosas tu pudor, el mío lo he dejado, casa con agua y jabón, hasta que llegue el viernes.
solo, vuélvete a la facultad. Quizás te dejes algo y volvamos a quedar. Nada en la tele, estoy muriendo en el sillón. Tendré que llamar a estos que me cuenten qué pasó. Cuando llegue el domingo, no seremos tan amigos. Acostarme, mañana tengo mucho que hacer. No creo que me acuerde de ti antes del anochecer. Cuando llegue el domingo, no seremos tan amigos. Yo desayuno solo, vuélvete a la facultad. Quizás te dejes algo y volvamos a quedar. Yo desayuno solo, yo desayuno solo. Yo desayuno solo, yo desayuno solo, yo desayuno solo, vuélvete a la facultad. Yo desayuno solo, yo desayuno solo, yo desayuno solo, yo desayuno solo. Gracias. Compras pola strada de Coruña a Compostela, pago recados da casa, tallo patacas da aldea, e tamén algún manoxo nunhas ervas moi acedas, que lle merco a don Antonio, está chegando a Oroso. Tamén lle merquei un tarro de mel, calea real na carretera general. Entre Ordes e Sigüeiro, cobre compras pola estrada, ando na ruta do Grero, veraneo en as montes, logo as tatas en desero, no Aragua nei de noite, con tortillas e pimento, ando na ruta do Grero. Fixen deporte, unha
as 8 a Sigüeiro apunteime ao concurso e caí nun pozo negro. Non me tempo a case todo de andar de festa en feira, digo a los champiños que preparan nas tabernas. Tamén lle merquei un tarro de mel, alea real na carretera general. De Coruña a Santiago, entre Ordes e Sigüeiro, vou de compras pola estrada, ando na ruta do Grelo, veraneo en Trasmonte, como as tazas en Castelo, no Aragua nei de noite, con tortillas e pimento, ando na ruta do Grelo. Tamén lle merquei un tarro de mel, alea real na carretera general. De Coruña a Santiago, entre Ordes e Sigüeiro, vou de compras pola estrada, ando na ruta do Grel, veraneo en Trasmonte, tomo as tazas en Castelo, no Aragua nei de noite, con tortillas e pimentos, ando na ruta do Grelo. Achegadevos, veciñas e veciños, vindeiras e vindeiros, a este acto solemne no Salón de Plenos do Concello, onde se vai proclamar a condición de Ordes como capital verdadeira do rock galego e a apoteose sonora dos seus fillos abenzoados, os rapaces e a rapaza de Castoma. Mi madriña, estou emocionado. Sito, aí neno, Sito, Soneira, María, Óscar, Antonio, David, só podo dicir grazas por estes 10 anos de rock and roll. Moitas grazas, mestres. Gracias a que nos escoita, que nos apoia e que nos aguanta nos conciertos. Eso sí que ten mérito. Resumide estes 10 anos de ruta, de rock and roll. Pues foron 10 anos aí de ensaios, de carretera, de festa, de pasión, que seguimos mantendo e manteremos en auge e arriba, con forza e con ganas. Teño que dicir que para mí é un placer absoluto, pero quería insistir que o mundo todo saiba da forza sonora desta parte do mundo. Porque digo que Ordes é a capital do rock and roll? Somos aquí varios grupos que trazamos unha línea de tocar nos bares que hai por aquí alrededor, nos festivales que hai alrededor, e van salindo cada pouco, vai salindo un grupo, vai salindo outro grupo. Entonces poderon empezar con Santa Compaña aí nos 80, nos 90. Depois cando vemos, nós empezamos tamén no 2000, Castomá, Chícharo Psicótico, brutais. Tamén agora andan a Cona Yeye, todos nesa línea de rock, de punk. E ademais Ordes, aparte dos grupos da vila, todo o poder sonoro que dos arredores. Da parte de Xanceda veñen os Sit, da parte de Cerceda, rock and roll a eito, non? Sí, con Machina e Cenzar, os míticos Cenzar, que saleron moitísimos anos en carretera. E agora os xa míticos Cona Yeye, abrindo os camiños do futuro. Vos levades 10 anos, insisto, en un proceso non de evolución, para min de ampliación. Porque o primeiro disco foi directamente unha invitación á bebida. O nome de Castoma. Porque antes o corpo aguantaba máis, xa non podemos dar tanta caña. Aclarade para os filólogos e as filólogas o nome de Castoma, con acento no A, porque tedes algún fan pola parte de Indonesia que di Castoma, non. Castoma, que significa Castoma? Pois Castoma é que queres tomar. Antes se utilizaba moito para tomar o licor café, ahora para animar a marcha, digamos. Un poquillo de rock and roll. Este nivel filolóxico, Academia de Belas Artes, Castoma, apócope de que queres tomar. No segundo disco, Mestre de Pesadelos, xurdiu esa vosa condición de autores de auténticos himnos dos bares
e metáforas cunha forza única no rock and roll mundial, iso de son un piolliño na viña do señor. Explicádenos, de onde saen esas letras, esa fondura intelectual? Nada, eso é todo a cuestión de escoitar moita música e de reunirnos e nos pasámoslo ben, contamos os nosos contos e aproveitamos para tocar algo, non? Ao principio falábamos máis, tocábamos máis o sofá que na tarima do local. Ora xa vamos compartindo un pouco o sofá, un pouco a tarima e entonces van salindo cancións, vamos pasando o tempo pois divertíndonos, que é do que facemos. Nós facémoslo por diversión, non por outra cousa. Xa, pero aparecen esas pegadas, esa forma de ver o mundo desde esta parte do territorio, aquel disco Mestre de Pesadelos con esa portada de ladrillos, de tixolos en recebar, outra forza estética. Logo produciuse a grande fichaxe, non fostes moi lonxe. Alía Sigüeiro, Antonio, como fuche seducido por Castomá? Bueno, pues, Antonio dos Intonics, por certo. Sí, nada, eso, coñecíamonos dos bares, tamén fixemos algún outro grupo de versións, bueno, propuxeron unha historia e eu encantado. E toda esa forza, ese coñecemento dos bares, culminou, concentrouse neste outro disco, o último ata o momento, que chaman Almas da Noite. Todo un cosmos absoluto con moitos protagonistas. Aí xa botades por fora. Arsoneira, resume o contido de Almas da Noite. Pois Almas da Noite trata de, o sea, da xente que saímos pola noite todos ao mesmo, a beber, a desconectar do traballo, e aparte é unha canción que trata da filosofía de que temos a xente de bar, de vida, de forma de pensar, de todo. Bebedes a noite toda. Eu lembro esa presentación no Badulaque en Ordes, que foi unha auténtica apoteose desa estética taciturna, digo polo tema das tazas, e da noite, onde apareceu ademais conceptos nese disco absolutamente prodixiosos e deslumbrantes para o resto do país. Refirme, por exemplo, a Ruta do Grelo, que acabamos de escoitar, pero esa revolución do xénero da balada. Pensábamos que a balada estaba reducida xa para os 40 principais e chega a balada en versión Castomá, lenta, sentida, sentimental, sutil, e de súpeto que racha con ese púdrete. Explicádenos esa revolución no oído da balada. Bueno, pois non sei, A práctica, pouca explicación e moita emoción. Creo que todo queda resumido nese púdrete. Pero outra explicación que necesito, aparte no tema que vai servir para que as rúas de Ordes coñezan esta proclamación universal. No tema da infancia, falades das lavazas. Eu son urbanícolas, das lavazas do pasado. Eu pensei que era un erro que falabades das lembranzas do pasado. E non as lavazas, que son as lavazas? Son as malas ervas que andan así radiando no millo e tal, e vas apartando as ervas sin moitos plaguicidas ni insecticidas, vas arrancando, non? Entón é un pouco máis así, queren ser máis un pouco máis manchadas de verde. As lavazas do pasado Malas ervas, que isto non hai cañas arranque, non? son ben males de arrincar. 10 anos de ruta, e agora que? Que vai pasar? Pois agora estamos empezando a preparar temas para o vindeiro do disco. Esperamos empezar a gravalo despois do verán e, a ver, esperamos que nun aniño estexa na rúa. Fillos e filla que non dixeches nada, proclamados como fillos predilectos do rock and roll galego. Antes de lanzarvos ao mundo con tal feliz nova, queredes facer algún comentario final? Si tú queres falar. Nada, aquí é que como dicía Queen, a festa ten que continuar. Aquí non empeza a festa, aquí non é máis que nós continuamos a festa que se ven trazando de moitos anos atrás, moitas formas de vida, da noite, do rock and roll, do día. Hoxe foi un día espléndido, hai rock and roll. Aquí isto non pode parar, ten que ser noite e día. Aquí con este interlocutor, Eu son o alcalde. o alcalde, perdón, excelentísimo señor. E nada, pois eso. Aí está, falou Sito, falou ben, pois con solemnidade, con decoro, con pompa e esplendor, declaro finalizada esta sesión de proclamación de Ordes como capital mundial do rock galego e a apoteose dos seus fillos predilectos, os rapaces de Castomá. Por favor, mestres, saíde ao balcón e que o mundo todo saiba de tanta maravilla. Veña para fora.
Vamos. Ando na procura de un camiño sideral, nun reloxo que che conte cara atrás para topar un tallo arredor do lume e poñerse a escoitar contos da Santa Compañía da Bella de Negro. Non xogues co lume que vas sentir a lo demo. Non hai modo de abrir a cantela do pendello onde fican enclausados dende que eu era pequeno as lavazas do pasado que ninguén pode arrincar contos da Santa Compañía da Bella de Negro. Non xogues co lume que vas sentir a lo demo. Quiero regresar a infancia a buscar esa emoción que completa situación existencial, poñome sentimental, amor, riñas en paixón, vai de banco a tristura, pola corredoira, baixo chega la mata tintura. Quiero regresar a infancia a buscar esa emoción que completa situación existencial, poñome sentimental, amor, riñas en paixón, vai de manco a tristura, pola corredoira, baixo chega la mata tintura.